Benvidos á aldea de Xosé María Díaz Castro. Aquí naceu o noso poeta no ano 1914. Compuxo moitísimos poemas. A ver, mirando todo. Pois este era a casa de Díaz Castro. Era unha familia de labregos acomodados. Pois eu teño 9 irmáns máis vellos que a min. Van os meus irmáns, eu non vou á escola. Bueno, antes de comenzar, ¿sabedes onde estamos? Estamos no Villarín. Sí, no Villariño estamos, pero máis concretamente estamos na Aira do Escoirá, onde Díaz Castro xogaba de pequeno. A ver, señores. Hola, eu son Rubén, este é o meu compañeiro Óscar. Non sei se sabía, diz que hai moitos anos nesta aldea sucedeu un crime. O crime dos sucos. Aí, o máis ou menos. Podrá pasar. Sí. Sí, este garda bastante a tipoloxía daqui de, sí, da, sí, da Terra Xa. Sí, Terra Xa, sí. E agora imos camiñando. Hai homes cheos de sombra, hai homes cheos de sombra, homes a contraluz, homes